Que a dificultade de acceso á vivenda é o principal factor de exclusión social neste momento non debería sorprender a ninguén. A crise do capitalismo fai que a burguesía acuda a mercados onde poida crear valor rápido, sinxelo e cunha rentabilidade mayúscula asegurada. Para isto, a especulación nun ben de primeira necesidade como é o da vivenda está á orde do día. Malia que algúns palmeiros do capital traten de pintala como a solución para a maioría en lugar da causa dos seus problemas. O problema é que este valor creado a maiores é ficticio, pois non procede dunha produción real. E por iso terminará explotando. Pero bueno, isto deixámoslo para outro vídeo. Mentres tanto, na loita da clase traballadora dentro dos estreitísimos límites deste infame sistema, unha das posibles solucións parciais é a posta en marcha de vivendas de emerxencia social. O goberno de Ponteareas, ante unha crise da vivenda que é tan evidente que xa non poden tapar de ningún modo, quiso facer propaganda de solidariedade e aprobar unha nova ordenanza sobre as dúas vivendas de emerxencia social coas que conta a vila. Sí, dúas. Ou incluso unha e media. E ten tela a cousa. Mais alá de non ter nin media proposta sobre unha posible ampliación do parque de vivenda social a medio ou longo prazo, pretenden que os beneficiarios destas dúas vivendas de emerxencia social paguen unha parte dos custos totais da vivenda, incluso se teñen cero ingresos. Igual a ti non che ten moito sentido, verdad? Pero claro, é que hai que aforrarlle cartos ao concello, senón quen paga un perfume de 40.000 euros? Ou quen paga toda a publicidade institucional? A isto xogan os partidos burgueses, a defender os intereses dos propietarios e a esmagar as capas máis vulnerables da clase traballadora, incluso cando xa non poden ser máis esmagadas. Temos o deber de paralo, e iso pasa pola organización, a concienciación e a acción para superar este sistema de miseria.